Para obter un bo pan, hai que prestarlle moita atención ao amasado. Amaso da maneira que amasaba a miña abuela, dunha maneira tradicional, como se amasou sempre. Primeiro mollo o pan, e despois fago como un goku, e mollo o pan, botolle a masa madre, entonces pois fago que se chaman empelar o pan. Vou amasando pouquiño a pouco, pela por pela. Unha vez que deixa as maus xa limpias, pois fago o que se chama o empuñamento. Un proceso que fixeron os usuarios da Fundación Afamón de Monforte xunto a traballadores da Rede Museística da Deputación de Lugo no obradoiro Memoria do Pan, Cultura de Masas. Unha actividade enmarcada dentro do proxecto Guerrilla de Palabras de Ibermuseo e que se levou a cabo no Pazo de Tor. Memoria do Pan, que empezou sendo unha actividade vinculada, vencellada ao Alzheimer, polas reminiscencias e pola axuda que podía ter este tipo de actividade para recordar e lembrar todo o que tiña que ver co proceso da sembra, da moída, da recollida da moída, tamén logo todo o proceso de realización do pan, pero neste caso abrimos a actividade a todo tipo de familias. Unha actividade que pon en valor as persoas por riba dos obxectos. Todo ese recorrido histórico con respecto al origen del pan, a la producción con todo su ciclo, desde la simiente, la cosecha, la molienda, la cocción, el compartir y más que nada transversalizar la memoria social con respecto a qué pasa con el pan, cómo se vincula con la vida cotidiana, con lo religioso, con lo político, con lo social. E antes de probalo, hai que coñecer o truco para conseguir o pan perfecto. Un pan sin empuñar, sin o que se chama empuñalo, sal sempre un pan máis baixo, un pan ao mellor con máis aire e menos fariña, o sea, menos cantidad, parece moito pan e pouco hai que comer. Pero o mellor da actividade era a cata final, porque a calor non foi excusa para desfrutar do seu traballo baixo a sombra.